Bueno, bo día. Son Fernando de Llano, director da Cátedra Grinaria UDC, e quero darvos a benvida a esta nova actividade da nosa Cátedra Grinaria UDC para a Transición Enerxética. É a nosa primeira actividade aquí na Facultade de Dereito. É un honor para nos estar convosco aquí. Dende a Cátedra queremos agradecer á equipa de canal da Facultade de Dereito da UDC a súa acollida, principalmente ao secretario académico da Facultade, Iván Vizcaíno, pola súa disponibilidade e facilidades para que esta mesa redonda tivera lugar hoxe aquí. Grazas. Agradecemos tamén á Vicerreitoría de Divulgación, Cultura e Deporte e ao equipo da Unidade de Medios Audiovisuais con José Manuel Asorei, a posta a disposición dos medios e coñecementos técnicos para levar tamén esta mesa redonda máis alá deste magnífico salón de graus onde nos atopamos, a través da canle de YouTube da UDC. Un dos obxectivos operativos que ten a nosa Cátedra Grinaria UDC é o desenvolvemento e promoción de actividades de formación, reflexión, debate e divulgación relacionadas coa transición enerxética xusta para facilitar á comunidade universitaria e á sociedade en xeral unha visión analítica sobre a importancia estratégica de acadar unha economía con neutralidade climática. E que mellor e máis interesante tema de actualidade como o desta mesa redonda sobre o futuro industrial de Galicia, garantías xurídicas para un desenvolvemento competitivo. Nesta mesa queremos atopar respostas sobre temas clave como poden ser o panorama xurídico actual, revisión da situación legal a nivel europeo, nacional e regional e o seu aliñamento cos obxectivos de desenvolvemento sustentable, as perspectivas dos grupos de interese, exploracións das visións de distintos actores clave e da necesidade dunha coordinación efectiva entre eles, ademais do futuro xurídico do desenvolvemento industrial, a avaliación de tendencias xurídicas e o seu potencial para fortalecer o sector industrial en Galicia. Hoxe nos acompañan tres persoas expertas neste ámbito. Eles son Carlos Abuín Flores, letrado da Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia. Grazas, Carlos, por estar connosco. Cristina Pedrosa Leis, abogada da Asociación Eólica de Galicia. Grazas, Cristina. E José Antonio Blanco Moa, profesor do Departamento de Dereito Público da UDC. Se vos parece, comezaremos cunha primeira quenda de palabra no que cada un deles nos vai trasladar unha primeira visión reducida, xeral e concreta sobre o tema que nos ocupa. Entón, non sei, Carlos, comezas ti? Bueno, bo día. En primeiro lugar, quería agradecer a organización desta xornada por terme invitado, por participar aquí sobre a problemática dos parques eólicos. Ben, sobre isto, o meu coñecemento sobre esta materia, esta problemática, deriva da miña intervención como letrado da Xunta de Galicia nos procedementos xudiciais que se siguen ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en materia de parques eólicos. Antes de toda esta avalancha, no último ano recibimos aproximadamente números redondos sobre 250 procedementos xudiciais. Está xudicializada prácticamente todas as autorizacións de parques eólicos concedidas pola Administración Autonómica desde o terceiro trimestre do ano 2022 ata a primavera do ano 2024. Está todo xudicializado e, insisto, neste último ano nos entraron sobre 250 procedementos xudiciais en impugnación de autorizacións de parques eólicos. Eu, antes de toda esta avalancha, xa realizaba e intervía en procedementos xudiciais sobre enerxías renovables. Mais ou menos tiña sobre 10, 15 pleitos ao ano, máis ou menos, sobre parques eólicos, enerxías renovables, pero neste último ano, por mor desta avalancha, pois temos un número na asesoría xurídica da Xunta de Galicia moi alto, como lles acabo de dicir. Ben, a miña intervención inicial, simplemente para situar un pouco esta problemática, porque estamos nesta situación e a onde vamos, a onde imos, non? Estamos nesta situación fundamentalmente por dúas sentenzas dictadas polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, as sentenzas de 21 de xaneiro de 2022 relacionadas ca autorización que deu a Xunta de Galicia para a repotenciación do Parque Eólico de Corme, que seguramente virían nos medios de comunicación. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, nesas dúas sentenzas, anulou as autorizacións desta repotenciación por un tema de procedimento, no sentido que entendía o Tribunal Superior que a Administración Autonómica estaba tramitando mal o procedimento por dúas razóns. En primeiro lugar, porque cando se abría o trámite de información pública e se pedían os informes sectoriais, eso se entendía contrario ao artigo 6 da Directiva 2011-92. En segundo lugar, porque a Administración Autonómica acordara a tramitación de urxencia dese procedimento por considerar que ese era un proxecto declarado de interés especial, de acordo coa Lei de Canon Eólico de Galicia, e se reducía a mitade o trámite de información pública a 15 días, e o Tribunal Superior tamén consideraba que era contrario á directiva non establecer un prazo mínimo de 30 días para
a información pública. Claro, desde o momento que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que quen exerce o control revisor, considera que o procedimento está mal tramitado, evidentemente as asociacións ecologistas lanzáronse en impugnación de absolutamente todas as autorizacións que a partir máis ou menos da data das sentenzas do Tribunal Superior se foron dictando. E dai a gran cantidade de procedimentos judiciais que se foron xestando, entendendo as asociacións ecologistas que a Administración estaba tramitando mal os procedimentos de autorización de parques eólicos. O Tribunal Superior de Xusticia de Galicia tamén continuou dictando sentenzas, as máis importantes para situarnos as dos parques eólicos Campelo, Bustelo e Monte Toural, que tamén saíron nos medios de comunicación, anulou estas autorizacións destes 3 parques eólicos polos mesmos motivos que anulara a autorización da repotenciación do Parque Eólico de Corme e incorporou un segundo motivo para anular, que era que a promotora estaba compartindo infraestructuras de evacuación nesos 3 parques eólicos e iso suporía unha división artificiosa de proxectos. É dicir, que o tribunal entendía que estábamos ante un parque eólico único e non ante 3 parques eólicos. Esta doutrina do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, ante esta doutrina, a Administración non aceptou esta doutrina e había que ten a Administración un Estado de Dereito para respetar, pero non intentar de alguna maneira voltear esa doutrina se se entende que é incorrecta xurídicamente a través da vía do recurso. O que fixo a Administración Autonómica é formular recursos de casación contra todas estas sentenzas que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia iba dictando. Pois ben, a segunda parte se produce cando o Tribunal Supremo se pronuncia. O Tribunal Supremo se pronuncia nas sentenzas de 21 de decembro de 2023 e 25 de xaneiro de 2024 anulando as sentenzas, casando as sentenzas da Sala de Galicia na repotenciación de Corme e considerando que o procedimento foi tramitado correctamente, de acordo co dereito comunitario, e que a Administración Autonómica tiña pleno dereito a poder reducir o trámite de información pública a mitade de acordo coa lei autonómica galega. E unha segunda parte desta intervención do Tribunal Supremo é cando, recentemente, o Tribunal Supremo, por autos de 13 de marzo de 2024 e 11 de setembro de 2024, nos admite como de interés casacional os recursos de casación contra as sentenzas da Sala de Galicia no asunto Campelo, dicindo o Tribunal Supremo que quere seguir profundizando na cuestión da tramitación ambiental e que tamén ten que seguir profundizando na súa doutrina xurisprudencial sobre se a compartición de infraestructuras de evacuación determina ou non a existencia dunha distribución artificiosa de parques eólicos ou se efectivamente compartir infraestructuras de evacuación é un indicio suficiente para considerar que estaríamos ante un parque eólico único. Ben, nestas estamos, vou acabando xa, nestas estamos. Nestos 250 procedementos judiciais, no procedimento contencioso administrativo temos o que se chama a peza separada, que é a PSS, a peza separada de suspensión, e o que é a peza principal, que é o pleito principal. Entón, na peza separada de suspensión, ata que o Tribunal Supremo se pronunciou, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia suspendía as autorizacións polo fumus boni iuris, pola apariencia ou bo dereito. É dicir, o que dicía o Tribunal Superior é que tiña dictado unhas sentenzas dicindo que o procedimento estaba mal tramitado, por tanto, había unha apariencia bo dereito para a Asociación Ecologista e, por tanto, habría que paralizar, decía o Tribunal Superior, por ese motivo. A cuestión é que nos chamaba tremendamente a atención porque o Tribunal Supremo considera o principio do fumus boni iuris como un principio complementario na adopción de medida cautelar, é dicir, o artigo 129 da Lei de Execución Contenciosa Administrativa establece como principios fundamentais para resolver a medida cautelar a ponderación de intereses en conflicto e o periculum in mora, é dicir, a fumus boni iuris é un criterio complementario establecido pola xurisprudencia. Que sucedeu despois de que o Tribunal Supremo nos dera a razón na repotenciación de Corme? Pois que o Tribunal Superior, claro, xa non podía acudir ao fumus boni iuris e empezou a incorporar todo isto que están vendo nos medios de comunicación, que as suspensións nos últimos meses por considerar que existe un dano ambiental indiciario irreparable
nos lugares onde se queren instalar os parques eólicos. A Administración Autonómica está presentando recursos de casación contra todos estos autos de suspensión. Temos metidos prácticamente un cento de recursos de casación. Recibimos recentemente unha providencia de inadmisión nun deles e noutro parque eólico antigo no que nós non formuláramos recurso de casación tamén se acordou a inadmisión, pero son estas dúas primeiras providencias de inadmisión. Veremos que fai o Tribunal Supremo si continúa coas providencias de inadmisión ou, nalgúns deles, entra a valorar como de interés casacional cuestións que nos abordamos no recurso de casación. E pois está o tema dos pleitos principais, o tema dos procedementos principais. Os procedementos principais estánse suspendendo polo que procesualmente se denomina prexudicialidade casacional, que está regulada no artigo 56.5 da Lei Reguladora de Xurisdicción Contenciosa Administrativa, que cando se están tramitando unha gran cantidad de procedementos, varios procedementos xudiciais, que deben resolver sobre asuntos sobre os que o Tribunal Supremo xa ditou autos de admisión a trámite de recursos de casación. Entón, para evitar que a Sala de Galicia dictase xa, o mellor 100 ou 150 sentencias anulatorias de parques eólicos, nós nas contestacións á demanda decíamos, non, aplico 56.5, non me sentencia. Aínda o Tribunal Supremo, no caso Campelo, di que quere profundizar no tema da tramitación ambiental e no tema da compartición de infraestructuras, por tanto, espéreme a ver o que o Tribunal Supremo decide. E isto se nos está aceptando, estánse suspendendo os procedementos. O último punto de interés é que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia tampouco acepta de bo grado o criterio do Tribunal Supremo sobre as sentenzas da repotenciación de Corme e suscitou unha cuestión prexudicial ante o Tribunal de Xusticia da Unión Europea, porque o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia sigue pensando que o artigo 6 da directiva debe recoñecer un trámite colectivo de posta a disposición dos informes sectoriais. Por tanto, agora mesmo non só estamos esperando o Tribunal Supremo que nos resolva os recursos de casación de Campelo, senón que estamos esperando tamén a que se nos resolva polo Tribunal de Xusticia da Unión Europea a cuestión prexudicial suscitada pola Sala de Galicia en relación ao tema do procedimento. Este é un pouco, en líneas xerais, a situación que temos neste momento sobre a problemática xurisdiccional sobre parques eólicos. Moi ben. Gracias, Carlos. Cristina. Hola, bo día. Gracias pola invitación. Como abogada, asesora de la Asociación Eólica de Galicia y un poco como complemento a lo que Carlos, a esa situación judicial que Carlos muy bien ha apuntado, dada la propia denominación del foro que nos trae hoy aquí, del futuro industrial en Galicia, a mí, vamos, de inicio y sin perjuicio de lo que después ya en más modo debate apuntemos, me gustaría hacer una serie de consideraciones que creo que son sumamente relevantes sobre la trascendencia que esta situación judicial tiene para el futuro industrial de Galicia. Lógicamente, la energía renovable se desarrolla como una actividad económica. Las autorizaciones que se solicitan son autorizaciones administrativas en un sector reglado, en un sector regulado, de tramitación administrativa, y constituyen en sí mismo una actividad económica sujeta a autorización administrativa, a una autorización administrativa sumamente compleja y larga en el tiempo, pero constituyen al mismo tiempo una actividad económica industrial vinculada y de la que dependen otras muchas actividades industriales sin las cuales es inviable. Sin esas renovables es inviable pensar en que va a haber otro tipo de actividad industrial generadora de riqueza y de mayores posibilidades vitales dentro de Galicia. Por tanto, como foco, el futuro industrial de Galicia en general, no solamente el futuro industrial de las renovables, está siendo sometido a debate en todos esos procedimientos judiciales masivos. Siempre me gusta hacer hincapié en la idea de que la renovable no es una cuestión de las renovables en general y dentro de ellas la eólica, no es una cuestión de opción
podamos decir, individual. Debemos situarnos en el contexto normativo internacional. El desarrollo, el despliegue de las renovables tiene un fundamento en la Convención de Naciones Unidas, allá por el 1992, cuyo principal hito es el Acuerdo de París, el de la COP21, que se llama, en el cual los países sí acordaron desarrollar políticas dirigidas a la descarbonización, a la reducción de las emisiones de CO2 y no con una finalidad de desarrollemos la industria renovable, sino con una finalidad dirigida a la protección de la salud, al fin y al cabo. La reducción de emisiones, la reducción de emisiones de carbono, de consumo de combustibles fósiles, tiene una repercusión directa en nuestra salud. Esos acuerdos de París fueron introducidos dentro del ordenamiento jurídico de la Unión Europea al que estamos sometidos desde hace varias décadas y bueno, hay diversos reglamentos y directivas comunitarias que obligan a los países miembros a llevar a cabo una política activa de descarbonización precisamente para velar por la protección de la salud. El no despliegue de las renovables tiene una consecuencia, que seguimos en el ámbito de los combustibles fósiles, con esa consiguiente repercusión y además con la repercusión de los costes que supone para la propia industria. La guerra de Ucrania lo ha puesto de manifiesto, la dependencia del exterior de recursos y de esos combustibles, del gas, del petróleo, etcétera, es algo que vemos periódicamente cada vez que hay un conflicto en Oriente Medio, ahora en Rusia o Ucrania, en Galicia, en España no tenemos esos recursos fósiles, aunque prefiriésemos elegir el combustible fósil y no optar por la descarbonización, aquí tampoco tenemos esos combustibles. Eso es importante tenerlo presente a la hora de valorar ese futuro industrial de Galicia, porque sin el desarrollo de las renovables, sin el desarrollo de la eólica, porque en Galicia tanto somos ricos tanto en agua como en aire, sol, más allá del buen día que tenemos hoy, lo cierto es que es un recurso mucho más limitado para permitir el desarrollo industrial. Y ya un poco para finalizar, quiero hacer hincapié en algo que siempre me llama la atención cada vez que salen las estadísticas, que es el peso que tiene el sector terciario, el hostelero. A todos nos gusta disfrutar del tiempo libre y demás, pero del peso que tiene en nuestra economía, en la economía gallega. Los emprendedores autónomos, los emprendedores, por regla general, cuando se hacen estadísticas periódicas de quién inicia una actividad económica en Galicia, esos emprendedores que se dedican al sector terciario, al ámbito de hostelerías, representan el 90%. Ninguna sociedad es capaz de sostenerse con el sector terciario, ninguna. Por mucho que nos guste a todos, no puede ser la actividad principal de la economía. Y para desarrollar un sector industrial sólido, que tenga capacidad de atraer industria a Galicia, de empleo de calidad, necesariamente se requiere energía disponible y, desde luego, energía segura, en el sentido de que tengamos un escenario de seguridad jurídica de que ese recurso va a estar disponible. Vemos noticias en prensa en los últimos días sobre las instalaciones futuras de determinadas industrias, por ejemplo en Aragón, que bueno, no dejamos de mirar a veces con un poco de cierta envidia, y creo que bueno, foros como estos están bien tanto para valorar ese escenario jurídico, que por el público debiera ser especialmente interesante, porque además seguro se va a prolongar demasiado en el tiempo, y igual accedéis al mercado profesional y seguimos encontrándonos con ese mismo escenario jurídico, pero también para debatir un poco cuál es ese futuro industrial que queremos para Galicia. Vale. Gracias, Cristina. José Antonio.
Ben, bo día a todos, grazas á Cátedra Grinalia, en particular a Fernando pola invitación. Sempre é un bon momento para falar de temas tan relevantes como a seguridade xurídica nun sector como é o sector eléctrico, pero quizáis sexa incluso especialmente atinado facelo neste momento non só polo concreto punto no que estamos cos temas eólicos que comentaban os meus compañeros de mesa, senón incluso porque neste mesmo ano Daron Acemoglu e James Robinson ganaron o Premio Nobel de Economía precisamente por tratar temas relacionados coa seguridade xurídica. Nas súas obras, por exemplo, en Por que fracasan os países ou no Corredor Estreito, pois viñan a soster que a seguridade xurídica pois é algo clave para o desenvolvemento dun país. Ben, descendendo ao caso español, un pouco tamén pola miña vertente de profesor, pois vamos a conceptualizar un pouco que é isto da seguridade xurídica da que estamos a falar. Ben, pois aquí é un concepto que ten dúas vertentes. Pois, por un lado, exixe pois unha regularidade estructural e funcional do sistema xurídico a través das súas normas e institucións, debendo ser previsible a súa aplicación, e, por outro lado, tamén implica a posibilidade do coñecemento do dereito que se debe aplicar polos seus destinatarios. De feito, este concepto, pois, parte da súa conceptualización desde o punto de vista xurisprudencial foi feito no propio sector eléctrico. En concreto, hai moita xurisprudencia en relación ca anterior reforma eléctrica de 2013 na que se trataron estes temas. Así, por exemplo, na sentenza do Tribunal Constitucional 270/2015 indica que este principio debes entender como a certeza sobre o ordenamento xurídico aplicable, a ausencia de confusión normativa e a previsibilidade na aplicación do dereito. E tamén outra sentenza sobre este principio relacionado co sector eléctrico pois sería a do Tribunal Supremo de 12 de abril de 2012, entre outras, que indicou que este principio sí habilita a Administración para modificar o marco regulatorio en caso de circunstancias económicas sobrevidas. Porque isto da seguridade xurídica no sector eléctrico pois tamén o temos que encargar dentro do concepto de risco regulatorio, que é un concepto que pois se ven utilizando desde os anos 80 con bastante percorrido xurisprudencial que ven a habilitar que en sectores considerados como sectores regulados, como é o caso do sector eléctrico, pois poden existir cambios normativos que frustren estrategias económicas dos seus operadores coa carga de soportar ese cambio. De feito, toda a xurisprudencia que comentaba antes da reforma do sector de 2013, pois veu arguindo o Tribunal Supremo todo isto para as perspectivas dunha indemnización por ese cambio que solicitaban, sobre todo os produtores de enerxías renovables, pois desestimadas. Se ven, tamén é curioso que no seno de arbitraxe internacional, é dicir, os operadores que acudiron a tribunais exteriores aos tribunais españoles, pois na súa maioría sí que viron admitidos os seus dereitos. Ben, descendendo xa ao caso particular que nos ocupa aquí, pois sí que é certo que no caso galego, a día de hoxe, pois a cuestión está sobre todo centrada no tema eólico. Aquí, pois, como xa comentaban os meus compañeiros, pois non ten tanto que ver con un cambio normativo, senón como coa aplicación da normativa que se fai desde os tribunais. Pois aquí hai dúas posturas bastante encontradas, que son pois a doutrina do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que é bastante restrictiva ao entender pois as directivas europeas dun determinado xeito, e por outro lado, pois a doutrina do Tribunal Supremo que parece que as entende doutro xeito. E polo medio, pois, está por ver como resolve o Tribunal de Xustiza da Unión Europea pois estas cuestións. Pois como afecta isto á seguridade xurídica? Pois bueno, a día de hoxe, como aínda non temos a foto completa, pois é algo que
aínda non podemos contestar plenamente. Sí que é certo que hai certas problemáticas que se abordarán despois, pero aínda faltan cuestións tales como, por exemplo, se posteriormente vamos ter reclamacións por responsabilidade patrimonial á Administración, esas reclamacións como van ser resoltas, como vai resolver o Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea, etc. Por lo tanto, isto, desde logo, vai ser un tema que vai seguir dando bastante que debatir no futuro. Moi ben. Bueno, pois despois desta primeira achegamento á temática, vou vos ir propoñendo unha serie de bloques. O que se vos pediría sería, bueno, pois que axustedes un pouco os tempos para que así dea tempo a falar un pouco de todo. Entón, isto do primeiro bloque sería os efectos dos tempos da judicialización para a industria, tempos de tramitación e autorización. Mais ou menos xa fuchedes comentando algo, pero eso, estamos a falar de paralizacións cautelares, de proxectos e os tempos de tramitación, as garantías da avaliación ambiental conleva a dispoñer de tempo para cumprir este proceso. Por outro lado, a judicialización engade aínda máis tempo e inseguridade para as partes. As partes afectadas serían as empresas promotoras que queren investir e a maiores a industria, como comentaba Cristina, non? Que precisa ser electrificada para chegar a eses obxectivos de descarbonización que marca a Unión Europea. E ademais os tempos xogan en contra da posible planificación de investimentos ademais para a electrificación da economía. Entón, a cuestión sería, para vos, que efectos ten para o sector os tempos longos desta judicialización? Vale, entón, libremente... práctico, non? Que é o que eu podo trasladarlles porque é o que estou vivindo día a día. Desde un punto de vista práctico, pero con sustento na lei, lóxicamente. Vamos a ver, a Administración tramita uns proxectos e decide finalmente autorizalos. Desde un punto de vista do promotor, unha vez que ten autorización, pois lóxicamente obtén un título administrativo para poder iniciar a súa actividade económica nun determinado lugar, de acordo con un determinado proxecto. Pero lóxicamente eso tamén hai que compatibilizalo nun Estado de Dereito co control xurisdiccional dos actos da Administración. E seguramente se teñen un pouco de dereito administrativo na cabeza nos seus conceptos, pois hai un principio de autotutela no artigo 39 da lei na lei 39/2015 e establecese, pois lóxicamente, se unha asociación ecologista ou calquer outro interesado formula recurso contra esa autorización, a posibilidade de pedir a suspensión, incluso xa en vía administrativa, se se formula un recurso administrativo no artigo 117, a lei 39/2015. Despois, se recurre en vía jurisdiccional, a posibilidade de pedir a suspensión cautelar desa autorización aplicando esos artigos 129 seguintes da Lei Reguladora da Xurisdicción Contenciosa Administrativa. Por tanto, estamos nun Estado de Dereito, hai que compatibilizar estes dous principios, estes dous criterios. Que está sucedendo na práctica aquí, nesta problemática? Na práctica é que o Tribunal Superior, están nas notas de prensa do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, de 67 parques eólicos que tiña vistos o Tribunal Superior a mediados de novembro, suspende 62. É dicir, prácticamente o 95% das resolucións do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia son favorables á suspensión cautelar. Esta idea da suspensión cautelar hai que entendela dentro dun Estado de Dereito, pero tamén partindo do respeto a un principio xeral que é da autotutela que eu lles comentaba. Por tanto, vexan un pouco a situación que se dá aquí na práctica, donde a regra un pouco xeral convértese en excepcional e se está prácticamente paralizando por vía cautelar toda esta actividade administrativa que supón na práctica paralizar prácticamente toda unha política pública nun determinado sector económico. Despois hai un segundo aspecto que creo que poderíamos tamén valorar, é que cando un promotor obtén unha autorización administrativa para a implantación dun parque eólico, a normativa lle obriga a uns determinados prazos para pôr en marcha esa instalación. Eso está regulado no Real Decreto Lei 23/2020. Claro, no momento no que se suspende cautelarmente a súa autorización, o promotor razonablemente di que, bueno, que pasa co prazo que eu tiña para poñer en marcha esa instalación que
o Real Decreto Lei 2320 me obrigaba a poñer en marcha esa instalación. Por tanto, esta problemática da suspensión cautelar non só afecta propiamente á autorización en sí do parque eólico, sino a todos os efectos derivados desa autorización establecidos na propia normativa. O cal agora os promotores tamén están esperando unha reacción legal no sentido de obter seguridade xurídica para non perder os permisos de acceso e conexión á rede que, lóxicamente, non van poder executar coa suspensión cautelar das autorizacións. Isto, claro, efectivamente causa, como decía o profesor, claro, a seguridade xurídica é un principio constitucional, o artigo 9.3, no? É dicir, da Constitución, ao final, isto causa unha situación de zozobra total para o sector económico, e que como operador xurídico que está intervindo nesta situación, pois o que se poderá pedir é que esa situación de zozobra se vaya limpando un pouco. É dicir, que por fin obteñamos unha certa seguridade xurídica nos plantexamentos que se están suscitando, para ben ou para mal, pero que, efectivamente, o Tribunal Supremo resolva canto antes os recursos de casación que están planteados, que o Tribunal de Xusticia, a Unión Europea, resolva a cuestión prexudicial. Nos, cando alegamos a cuestión prexudicial, pedíamos que, por favor, se aplicase o procedimento acelerado, precisamente para intentar que isto se resolvese o antes posible. O Tribunal Superior de Xusticia, perdón, o Tribunal de Xusticia da Unión Europea non nos aceptou o procedimento acelerado, pero sí a darlle prioridade na tramitación, non? Entón, nesta situación, por tanto, o que se ten que pretender unha administración que sirva o interés público nesta situación é intentar limpar esta situación de zozobra e dificultade polo ben de todos, para demandantes, demandados, promotoras, e que se vai aclarando por fin esta situación que, na situación na que estamos, pois non beneficia a ninguén. Os efectos, creo que, pola parte de público xoven, seguramente a veces non somos os alleos ao mundo xurídico e sobre todo xudicial conscientes de cales son os tempos na realidade de tramitación administrativa e na realidade da tramitación xudicial. Os tempos de tramitación dunha autorización administrativa como as que estamos falando son de anos, de bastantes anos. Hai incluso de máis de 5 anos. Xa sei que sodes xóvenes, pero se vos poñedes en mente se vos tuverades que tomar agora unha decisión de que facer a un prazo de 5 anos ou 7 anos, seguramente sería difícil. Ademais do meu vínculo ca Asociación Eólica, eu son profesora de Dereito Mercantil. E o certo é que no ámbito empresarial a toma de decisións require sí ou sí un escenario seguro, exento das maiores incertidumbres posibles. Sempre hai incertidumbres porque hai supostos de forza maior. Acabamos, por desgracia, de vivilo, desde desastres naturais a pandemias, os supostos que estudiades e que vemos habitualmente de forza maior. Pero no que é o ámbito de escenario xurídico e de regulatorio, o que se necesita é seguridade xurídica. Cando un toma a decisión empresarial de facer unha determinada inversión de cuantía moi significativa e de solicitar unha autorización, necesita saber, o describía José Antonio moi ben dende o punto de vista xurídico, necesita esa seguridade sobre as normas que lle van a ser aplicables, os tempos en como vai a executar e que vai a poder cumplir eses outros condicionantes que agora aludía Carlos, esos hitos que ten que cumplir na execución dos proxectos. A xudicialización masiva de todas as autorizacións o que supón é unha apertura dun escenario absolutamente impreciso en canto ao como, pero sobre todo en canto ao tempo. Un procedimento xudicial, non sei, unha reclamación de cantidade a un moroso que podemos pensar, un impago no ámbito empresarial, facilmente podemos tardar 2 anos en ter unha sentencia sobre o fondo do asunto. A nosa situación no ámbito xudicial é a que é, os tempos non son esos que aparecen nas leis procesuais, co cal é un engadido.
non podemos pensar en e os 5 días ou os 20 días dicta sentencia, non é un escenario real, senón que a veces, bueno, pues, no ámbito contencioso está sobrecargado como outros moitos e as sentenzas poden tardar sin este escenario conflictual tranquilamente 1 ano e medio, 2 anos. Ese é un escenario absolutamente insostible para calquer inversor industrial. Si a eso lle engadimos, bueno, pues a unhas medidas cautelares que o que están invertindo ese principio de legalidade, de que a administración actúa conforme á legalidade despois de seguir un procedimento, bueno, a decisión do inversor, sea quen pideu esa autorización para un proxecto renovable, ben sea de calquera outra actividade económica que ten que optar por descarbonizarse e electrificar a súa actividade económica, é moi difícil de soster. Non hai un escenario seguro no que a alguén que queira iniciar unha actividade económica ahora para que necesite enerxía electrificada se lle poida decir que nun prazo de 1 ano, 2 anos, 3 anos vamos a ter unha solución segura e que vai a contar con ese suministro. Son elementos a ter en conta porque hai neste momento que temos unha total inseguridade e un ámbito de resolución aberto por esa inversión que se produceu, ao meu xuicio, na aplicación do principio de legalidade da actuación da administración. Ben, eu creo que aquí un pouco o elefante na habitación, que era o que xa viña comentando antes Carlos, dos permisos de acceso a conexión. A fin de contas, estes proxectos eólicos pois necesitan nun prazo determinado conectarse á rede. Senón, o permiso para conectarse a esa rede decae. Se mal non lembro, creo que son 5 anos, pode ser, non? Sí, máis ou menos. Pois neses 5 anos non se conecta á rede, o permiso decae. Cal é a problemática? Porque podemos pensar, bueno, decae este permiso, pero xa pediremos outro. Que pasa? Por un lado, temos uns avais bastante relevantes desde o punto de vista económico que se perderían. E, por outro lado, o problema é que a conexión, é dicir, a enerxía que se pode verter á rede non é ilimitada. Por lo tanto, esa capacidade para verter a enerxía á rede que, en teoría, se nos estaba reservando para o noso proxecto, pode ser que, como o noso proxecto e o noso permiso caducou, que veña un terceiro e que tome esa capacidade e, polo tanto, xa non poidamos facer uso dela. Polo tanto, pois, nese caso, o proxecto complicaríase bastante. Despois, en consecuencias de segundo orde, por así decirlo, temos o problema de que isto pode conlevar unha responsabilidade patrimonial da administración. Ao final, pois, independentemente de que estemos máis a favor ou máis en contra da eólica, pois é certo que había uns proxectos que tiñan un permiso da administración, tiñan unhas autorizacións, e esas autorizacións implicaron que tiveran que acaecer nuns determinados custos. Finalmente, non puderon, por A ou por B, levar a cabo ese proxecto. Bueno, pois poden darse o caso, en función de cada tema en concreto, de que dentro de uns anos nos vexamos cunhas demandas por responsabilidade patrimonial. De feito, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia pois acaba unha nota de prensa fai uns meses donde decía que as cautelares precisamente buscaban evitar esta responsabilidade patrimonial e poñía de exemplo unha demanda que entrou por 46 millóns de euros, que, bueno, non coñezo o caso pormenorizado, non sei se a cifra pois é acorde ou non, pero claro, o problema aquí é que ao mellor a cautelar está provocando que nalgúns casos pois sí que exista esa responsabilidade patrimonial posterior en lugar de evitala. Por lo tanto, pois esa sí que pode ser
unha consecuencia bastante relevante, especialmente dos tempos longos da xudicialización. Mais alá da propia cautelar, se a cautelar pois se otorga hoxe, pero resolves dentro de 3 meses, pois, bueno, pode ser que non teñas ese problema, pero tendo en conta cos prazos cos que estamos actuando a día de hoxe, se concede a cautelar, dado que a resolución vai tardar probablemente anos en rematar, pois sí que ten esta problemática. Moi ben. Vamos agora ao bloque 2, a actuación do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza ante os proxectos eólicos. Cal é, dende o vosso punto de vista, o escenario actual e futuro destas suspensións? Como dicía antes, de tremenda incerteza, tremenda zozobra, non? Vou engadir un punto máis a esta situación de incerteza e de complicación do escenario, que é que, como lles decía, temos aproximadamente 250 pleitos contra autorizacións de parques eólicos, como lles decía antes, desde mediados de 2022 ata a primavera de 2024, todas as autorizacións concedidas pola Administración Autonómica foron recurridas, pero hai unha segunda parte desto, que son as líneas de alta tensión. É dicir, os parques eólicos teñen que verter á rede, entón, eu sempre poño a mesma metáfora, non? É como unha tea de araña, non? Que hai que ir tecendo para levar a enerxía á rede de distribución. Entón, claro, as distintas promotoras tamén foron presentando ante a Administración os seus proxectos de autorización das distintas liñas para poder verter á rede. E a Administración, pois, lóxicamente tamén, tramitou os procedementos e formulou as súas resolucións, algunhas concedendo, outras denegándoas, moitas están aínda en tramitación. Que pasa? Que as asociacións ecoloxistas están empezando a impugnar as autorizacións concedidas contra as líneas. Desde un punto de vista estratégico, me imagino, primeiro se recurriu contra os parques e xa temos aproximadamente, creo que son 11 ou 12 xa, procedementos judiciais contra autorizacións de liñas de alta tensión. E resulta que recibimos un primeiro auto de 6 de novembro de 2024, dai unhas semanas, do Tribunal Superior, donde na primeira petición cautelar pedindo a suspensión da autorización dunha liña, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia denega a medida cautelar, con 2 votos particulares, 3 contra 2, para que nos entendamos, non? Con cal, fíxense realmente a situación de zozobra na que estamos, onde está prácticamente todos os parques eólicos suspendidos cautelarmente, e cando empezan a vir as impugnacións contra as líneas de alta tensión, se está pedindo a suspensión cautelar, e a primeira resolución do Tribunal Superior é desestimatoria, co cal estaría habilitando, de alguna maneira, poder empezar a executar esas obras de instalación da liña de alta tensión. Despois tamén hai unha segunda cuestión, bueno, isto poderíamos falar moito, non? É dicir, des distintas implicacións que trae todo isto, non? Poderíamos facer tamén un estudo das asociacións ecoloxistas, non? É dicir, en todos estes procedementos judiciais, todos os parques eólicos están sendo impugnadas por varias asociacións ecoloxistas que están actuando en virtude do beneficio de xusticia gratuita. Por poñerlles un exemplo, contra a impugnación da autorización dun parque eólico, mellor temos 5 pleitos. Un pleito dunha asociación ecoloxista, doutra asociación ecoloxista, doutra asociación ecoloxista, dun concello de 3 particulares, por exemplo. A sala non está admitindo a acumulación. A acumulación é unha institución que tamén prevé a Lei Procesual Contenciosa Administrativa para poder acumular nun único preito varios procedementos judiciais que teñen conexión directa entre sí. Neste caso, o Tribunal Superior non está admitindo a acumulación. Pois ben, a situación na que nos encontramos tamén é que as asociacións ecoloxistas que están actuando en virtude dun interés público ambiental, por exemplo, o Tribunal Superior nos acaba de dictar 2 autos que non podemos tasar costas. É dicir, nos escasos procedementos judiciais onde a Administración gana, se lle impoñen costas, pero como están actuando en virtude dun interés público ambiental, o Tribunal Superior acaba de dictar 2 autos de 25 de outubro de 2024 e 14 de novembro de 2024 que di que non cabe, que non se poden taxar porque están actuando en virtude do beneficio de xusticia gratuita. Entón, todo isto, ao final, son implicacións
que afectan a moitos ámbitos ou a moitos sectores, desde un punto de vista xurídico. Pois, evidentemente, aquí está o punto de vista da promotora, está o punto de vista da administración, da súa tramitación, do seu procedimento administrativo, da súa autorización, e despois está tamén a visión das asociacións ecologistas que, polas razóns que sexan, pois non están de acordo con esa autorización e a impugnan pola vía xurisdiccional coas súas consecuencias. Entón, pois, bueno, esta é un pouco a situación, unha situación onde hai moitos protagonistas, con moitos intereses, moitos contrapostos, e que, lóxicamente, pois, cada un deses protagonistas pretenden, de alguna maneira, nesto creo que insisto, creo que se hai un punto no que todos os protagonistas estaríamos de acordo, é que este panorama se limpe o máis rápido posible. De feito, a Administración está traballando na lei de medidas, en medidas legislativas, precisamente para intentar favorecer certa claridade na seguridade xurídica e favorecer que este panorama se trate de limpar o máis posible. E desde un punto de vista de letrado da Administración que traballa ante os tribunais de xusticia, o que teño que pedir é o que lles decía antes, a necesidade de que os tribunais, xa sei que teñen poucos medios, a asesoría xurídica e a Xunta de Galicia tamén ten poucos medios, pero que, na medida posible, que se resolvan os recursos jurisdiccionais canto antes para beneficio de todos. A mí, na liña da actuación do Tribunal Superior, agora mesmo se decía antes que solamente hai contadas a marxe de certas sentencias que xa teñen varios anos e que son, digamos, alleas a esta situación actual de impugnación de recursos masivos. O certo é que sentencias sobre o fondo temos as dúas de Corme, que o Tribunal Supremo dixo que non había defecto procedimental na tramitación desa autorización, que ademais era de repotenciación, é dicir, para minorar o número de aerogeneradores. Non era unha nova instalación, senón que era un pasado do tempo, unha modificación da autorización para colocar menos máquinas novas e con máis potencia. Xunto con esa sentencia que se pronunciou o Supremo, e, sobre hai outras dúas, máis ben hai outras sobre dous concretos parques que apuntan por parte do Tribunal Superior de Xustiza, que apuntan na mesma liña e que engaden, creo que Carlos o mencionaba antes, o tema de si había unha tramitación fragmentada de distintos parques e iso era un defecto no procedimento de tramitación. Insisto nesto pola idea de procedimento. Creo que a todos os presentes nos sona cando menos, incluso dende un coñecemento do dereito administrativo básico, é que os defectos procedimentais solamente deben determinar a nulidade do acto administrativo en supostos moi tasados e moi graves, senón a regla xeral é que a tramitación, os defectos procedimentais non determinan esa nulidade. Neste caso, sen embargo, incluso en sede das medidas cautelares, cando só se debe examinar se debemos adoptar algunha medida imprescindible para que o fallo, para que a sentencia que se acabe dictando sea efectiva, si se está acollendo, aparte de outras cuestións que se foron engadindo ao largo do tempo, si se está acollendo como criterio xeral o do defecto procedimental ou inclusive o mero principio de precaución, o de por si acaso de executarse a actuación que se autoriza por ese acto recurrido, vamos a ser precavidos e suspendamos, paralicemos. Creo que esa actuación, dende o punto de vista xurídico, ten cando menos moitos argumentos en contra, porque
A parte de todo ese tempo do que falaba antes de tramitación, temos unhas leis, a parte do sector eólico de Galicia, temos a Lei de Evaluación Ambiental, que está tal, a Lei 21/2013, que leva moitos anos aplicándose, non solamente neste sector das renovables, senón en todos aqueles ámbitos, pensade nunha carretera, pensade o AVE ou as liñas construídas que nos permiten chegar, bueno, pues a Madrid a maior en menor tempo, todas esas actuacións e intervencións na nosa vida, no noso redor, están sometidas a unha evaluación ambiental na que se elaboran múltiples informes, de aí os tempos de tramitación de todos os sectores, desde patrimonio, medio ambiente, bueno, a veces os ámbitos da administración máis insospeitados, porque a finalidade da Lei de Evaluación Ambiental é precisamente facer unha valoración e un cotexo de todas as afeccións que unha determinada actividade ou intervención no medio vai a ter e ver si se fai esa actuación se vai a facer ca mínima intervención, coas maiores cautelas e poñer no seu caso os paliativos, as medidas necesarias, as medidas correctoras necesarias para que o impacto que vai a causar esa intervención sea o menor. Que sucede? Que nas medidas cautelares, junto con esos defectos procedimentais que, bueno, o Tribunal Supremo non o viu así, e ese principio de precaución xeral engade me perdí engade un escenario bueno, de que esa declaración de impacto ambiental que se fai no ámbito da administración por funcionarios competentes cada un no seu ámbito non prevalece frente aos argumentos das partes recurrentes, das asociacións particulares. O principio de legalidade do acto administrativo, nestos casos, está decaendo frente ás alegacións en base a informes de parte particulares na sede de medidas cautelares. Ese é o escenario que temos para sustentar todas as suspensións. Sí, eu por tampouco alongarme moito, porque unha das cuestións que iba a comentar, que era o auto que comentou Carlos, pois xa falamos del, pois aquí o futuro das suspensións, a priori, ata que haxa unha resolución, especialmente a que se está esperando o Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea, o Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea, pois non vai haber un contexto de certeza sobre cada onde vai evolucionar iso. O auto que comentaba, que de feito en algunha prensa saiu como que había un cambio de xurisprudencia por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pois é un tema moi concreto dunha rede que tiña unhas particularidades tamén moi concretas, que ainda así tivo eses dos votos particulares, pero non creo que ese tema pois vai a ser no futuro a dinámica do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Neste caso, pois, non concedeu a medida cautelar por iso, porque era un tema bastante particular, que de feito nin siquiera era un parque, senón que era pois unha liña. Por lo tanto, pois ata que teñamos algunha destas resolucións polas que se está esperando, o futuro das suspensións entendo que seguirá como está a toda agora. Moi ben. Antes de que me esquenza, tedes aí uns folios cun código QR por si queres trasladar algunha pregunta, o escaneades e enviades a pregunta, vale? Para despois, se queredes consultar. Imos ao bloque 3, concepto de proximidade e fundamentos aplicados do periculum in mora. Queríamos saber o voso punto de vista sobre a interpretación do concepto de proximidade como fundamento de periculum in mora. A rede natura, a núcleos de poboación e distancia a explotacións gandeiras. Como valorades o dano ambiental en sede cautelar como fundamento do periculum in mora? Pois sobre isto... Pois isto é o máis importante en canto a medida cautelar. Porque, como les decía antes, o artigo 129 da Lei da Xurisdicción Contenciosa Administrativa di algo así que
o xulgado do tribunal poderá adoptar a medida cautelar cando se perxudique a finalidade legítima do recurso, previa ponderación dos intereses en conflicto. Entón, aquí o que está facendo o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia pois é acordar a suspensión cautelar por entender que se non suspende cautelarmente a autorización do parque eólico perxudícase a finalidade legítima do recurso no sentido de que a posibilidade de que a promotora poda empezar a realizar as obras, empezar a executar a súa instalación, poida perxudicar e causar determinados danos ambientais que os distintos autos do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia para parque eólico van fixando en relación a cada proxecto. Por exemplo, nesto que dicías, Fernando, de proximidade á Red Natura, hai bastantes autos do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que considera motivo de periculum in mora a proximidade das instalacións do Parque Eólico á Red Natura. Este é un debate moi interesante porque aquí en Galicia temos o decreto 37/2014 que expresamente no artigo 23 o que proíbe son instalacións eólicas, parques eólicos en rede de natura. Este é o límite que prevé o titular da potestade regulamentaria. Por tanto, os distintos promotores, volvemos ao principio de seguridade xurídica, sabían que os proxectos que tiñan que presentar ante a Administración Autonómica non podían afectar a Red Natura, pois hai un precepto reglamentario que proíbe aquí en Galicia parques eólicos en Red Natura. Claro, moitos parques que se presentan non están en Red Natura, pero están en zonas, entre comiñas, próximas. E observamos que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia empeza a elaborar unha doutrina sobre a proximidade como fundamento para adoptar a medida cautelar con base a un concepto ligado ao efecto barreira ou conectividade ecolóxica. Claro, isto é un debate moi interesante que nos estamos dicindo nos recursos de reposición e que nos gustaría que o Tribunal Supremo entrase, porque isto é unha arbitrariedade absoluta, permítaseme a expresión. É dicir, por exemplo, nun auto, teño aquí 158/2004, di que unha distancia a 4,63 e 5,62 non é motivo para suspender. 4,63 e 5,62. En cambio, o auto 159/24 di que, en cambio, a 2,84 km e 1,72 km, a distancia de cada aeroxerador, entón aí sí. Claro, vostedes poñanse na situación do promotor, non? Poñanse na situación do promotor que fai o seu proxecto. É dicir que, ao final, me están aplicando a posibilidade de suspender cautelarmente o meu parque eólico por un concepto de proximidade que non existe de maneira concreta na normativa, ni legal, ni regulamentaria, e que exixe aplicar as distancias do caso concreto e, según a distancia, pois nuns sí e noutros non. Despois, a distancia que está saindo moito nos medios de comunicación porque o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia tamén a está aplicando. Proximidade a núcleos de poboación. Aquí en Galicia temos unha disposición transitoria séptima da Lei 8/2009 que establece, en líneas xerais para que me entendan facilmente, que en procedementos que se iniciaran antes da Lei de Medidas do ano 2022, todos estes parques eólicos, a súa tramitación comenzaron antes da Lei de Medidas de 2022, se lles aplica a distancia a núcleos que prevía o Plan Sectorial Eólico, que é de 500 metros. Eso está previsto na lei. E resulta que estamos vendo que o Tribunal Superior non está aplicando esta distancia, sino que está aplicando unha distancia maior. Por exemplo, nos cita unha recomendación dunha zonificación do Ministerio que establece 1000 metros. Non está aplicando o criterio que establece a lei de 500 metros, con expresións, por exemplo, teño aquí a do auto do procedimento 7346-2023, é dificilmente explicable para a cidadanía que a partir de 27 de decembro de 2021 se aplican unhas distancias, é dificilmente explicable para a cidadanía. Pero o que entende en termos estrictamente xurídicos, eu quero falar aquí en termos estrictamente xurídicos. O órgano xurisdiccional está sometido ao imperio da lei e ten que aplicar a lei. E ten que aplicar a lei. E se non está de acordo ca lei,
ten uns mecanismos a través da Lei Orgánica do Tribunal Constitucional para plantear, no seu caso, unha cuestión de inconstitucionalidade, verdade? É o que lles enseñan, me imagino aquí nas facultades de Dereito, que o órgano xurisdiccional ten que aplicar a lei, gústelle máis ou gústelle menos o órgano xurisdiccional. E se non está de acordo, ten uns mecanismos no ordenamento xurídico para poder discutir esa disposición legal, verdade? Por exemplo, o plan sectorial eólico, é verdade que o plan sectorial eólico é antigo, é do ano, creo que 97, pero temos unha disposición transitoria terceira na lei eólica que di que se mantén en vigor. Por tanto, non basta que se nos diga xurídicamente que o plan sectorial eólico está anticuado, tamén o Código Civil está anticuado, verdade? Que do ano 1881, e non por eso o órgano xurisdiccional e un xuiz non pode deixar de aplicar o Código Civil, por moito que lle pareza moi anticuado. Entón, aquí hai un debate en todo isto, de proximidade, insisto, desde un punto de vista estrictamente xurídico, que hai que plantear con toda seriedade, é que hai que aplicar a lei, e hai que aplicar a lei galega, que é a lei do Parlamento de Galicia, que democráticamente emana do Parlamento de Galicia. E, nun Estado de Dereito, os mecanismos que ten un órgano xurisdiccional son os de aplicar a lei ou a través da correspondente cuestión de inconstitucionalidade. En definitiva, despois tamén se está suscitando, por exemplo, o tema da proximidade con explotacións gandeiras, que están cerca de lugares onde están situados os parques eólicos. Aquí, na normativa legal, non hai unha norma, a diferencia de núcleos de población, que diga que a menos desta distancia non se pode instalar un parque eólico porque se parte dun principio de compatibilidade. Lóxicamente, aquelas instalacións gandeiras que estén afectadas polas infraestructuras dun parque eólico, pois serán, lóxicamente, a promotora, pois terá que chegar a un acordo con elas, ou senón terán que ser expropiadas. Pero fora destos casos, pois hai un principio xeral de compatibilidade, non hai na lei unha distancia. E aquí o que está facendo o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia é aplicarnos unha resolución que se adoptou no Parque Eólico Gasalla, no que, pola proximidade deste parque eólico coa Casa Grande de Xanceda, a Administración, con uns informes da Consellería de Medio Rural, se decidiu non autorizar este parque eólico. E o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia está aplicando a teoría Gasalla, Casa Grande de Xanceda, para, con carácter xeral, establecer un límite de 2 kilómetros a instalacións gandeiras. Cousa que nós tamén estamos criticando nos recursos, entre outras cousas, porque esa autorización denegada do Parque Eólico Gasalla respondeu precisamente ás peculiaridades da Casa Grande de Xanceda, que, se non o saben, pois é unha das principales granxas ecolóxicas, de leite ecolóxica de España. Por tanto, as particularidades específicas desta producción ecolóxica desta casa, explicadas nos informes da Consellería de Medio Rural nese expediente, determinaron que nese caso ese parque eólico non fose autorizado, pero o que non podemos facer é aplicar este termos comparationis absolutamente a todos os parques eólicos, e que todos os parques eólicos que estén a menos de 2 kilómetros dunha instalación gandeira, aplicar a teoría Gasalla e suspenderos cautelarmente ou no seu caso anulalos. Ben, todas estas problemáticas, como ven, son máis vastas, é dicir, estamos recibindo gran cantidad de autos, necesariamente o Tribunal Superior ten que ir ao caso concreto, ten que ir concretando dano ambiental, indiciario, irreparable para cada caso, e, según as peculiaridades ou particularidades de cada caso, van suscitándose este tipo de problemáticas que, ao final, o que trasladan é unha decisión xeral de suspensión cautelar, prácticamente, como lles expliquei ao principio, xeral, é que nós, desde un punto de vista da asesoría xurídica, intentamos estudar o caso concreto, ver as circunstancias de cada parque en concreto, e, lóxicamente, ante estas decisións que nos entendemos que non se axustan á lei, nun Estado de Dereito, o que temos que facer é recurrilas, ante o órgano xurisdiccional superior, que é o que estamos facendo.
Bueno, na liña, continuando con esa liña, a min sí me gustaría apuntar a relevancia desos conceptos xurídicos indeterminados, pero neste caso de nova creación. Xa seguramente todos temos en mente que os propios conceptos xurídicos indeterminados que necesitan ser dotados de contido supoñen un problema no ámbito xurídico, pero se estamos a falar dunha actividade regulada, como é a que está sometida a unha autorización administrativa, pois esa problemática vai máis alá aínda. O feito de pronunciarse en sede de medidas cautelares onde solamente o órgano xurisdiccional non debe pronunciarse sobre o fondo do asunto, debe evitar precisamente un adelantamento do fallo e buscar solamente aquelas cousas máis, digamos, groseras que podan apuntar dúbidas sobre a resolución para fundar esa apariencia de bon dereito. O feito de atender a este novo concepto de proximidade é sumamente preocupante, porque proximidade, sin dúbida, non significa para ningún dos que estamos presentes aquí o mesmo. Anda que solamente sea a mera proximidade física. Todos temos un espacio vital de distinto tamaño que a persoa que temos sentada ao lado. A proximidade a núcleos. Estamos en Galicia donde núcleo, bueno, hai algunha sentencia do Tribunal Supremo que se pronuncia sobre o que é núcleo, pero tamén é certo que en Galicia a dispersión poboacional é moi importante. Por desgracia, hai moitísimos lugares onde máis alá de cantas vivendas poda haber habitadas probablemente poda haber menos. Xunto con iso, se está a utilizar tamén o recurso o que se denomina mapa de zonificación. O Ministerio de Transición ten publicados o que se denomina un mapa de zonificación a nivel de toda España, con un bastante baixo nivel de precisión en canto á información que ofrece, por canto a información que ofrece é de cuadrículas, divide o territorio en cuadrículas de 10 kilómetros cuadrados. É unha ferramenta que foi creada con bastante boa vontade para que poida ser utilizada como informe de partida para preparar os proxectos que se someten á evaluación ambiental. É dicir, é o escenario de partida sobre información, sobre que especies hai, que hai en cada territorio, e o propio plan dice que é unha ferramenta informativa a partir da cal se poden tomar decisións para elaborar os proxectos. Pero eso, por suposto, a administración competente para evaluar ambientalmente calquer proxecto non recurre ao mapa de zonificación, senón que recurre á realidade. Por eso se fan todos os informes sectoriais antes de pronunciarse sobre a viabilidade ambiental dun determinado proxecto, se hai que corresilo, se hai que non autorizalo, como que mencionaba Carlos, se hai que adoptar determinadas medidas. Adotar a suspensión dun acto en base a ese concepto xurídico indeterminado e en base a ferramentas que non teñen ningún tipo de carácter normativo, sino que son ferramentas informativas, o único que fai é abondar na inseguridade xurídica, nesa inseguridade xurídica de cal vai a ser a miña resolución, a que diga que con 5 si non está próximo, a que diga que con X está próximo. Eso, por suposto, no ámbito do dereito dá lugar á arbitrariedade, e a todos nos sona eso da interdicción da arbitrariedade por parte da administración e por parte dos órganos do Estado. Ese é o perigo de hacia onde están indo as cautelares neste senso. Sí, desde o meu punto de vista, pois, máis alá de que estes temas de distancias, etc., pois, a forma para introducirlos no ámbito do dereito debería ser normativa e non xurisprudencial. O problema que ten a creación xurisprudencial
e os vaivens que se ven, no sentido de que, por un lado, hai resolucións que din que X distancia pois presume que ten dano ambiental. Por outro lado, temos outras resolucións, por exemplo, que falábamos antes de 6 de novembro de 2024, donde nese caso desestima a medida cautelar porque di que o dano ambiental non está suficientemente acreditado e no voto particulado dos magistrados que se opoñen a isto din que se tiña que acreditar con ese, porque estaba a 400 metros de rede natura e, en xeral, a problemática está niso, de non ter uns criterios claros, porque máis alá de que se este creando xurisprudencialmente algo que debería ser de ámbito normativo, é que incluso con iso non existe un dereito a aplicar de forma clara, porque se sistemáticamente pois o tribunal dixera son 300 metros, máis alá do debate que haxa que ter de se ese é o mecanismo para introducilo, polo menos sabemos que son 300 metros. Pero o problema é que hoxe din son 300 metros, mañán din 400, e se estamos cambiando de criterio todo o tempo, pois ao final non sabemos a que atenguirnos. Por lo tanto, pois, desde o meu punto de vista, eu creo que a problemática está especialmente no cambio continuo de criterio. Moi ben. Quería aproveitar tamén que está tamén José Antonio con nos para trasladarlle para o ámbito concreto das centrais hidroeléctricas de bombeo, que a pesar da creación da regulación específica para as centrais hidroeléctricas de bombeo aparecía prevista na anterior versión do PENIEC, esta non se desenvolveu finalmente, non? E por isto, aínda que na revisión do PENIEC se prevé un importante aumento deste tipo de potencia neste ámbito, pois a cuestión é clara, non? Como afecta en termos de seguridade xurídica esta falta de regulación para as centrais hidroeléctricas de bombeo? Como ves ti? Ben, pois aquí, comezando polo principio, ao mellor algún de vos, porque é un tipo de central máis extraña, non coñeceis o que son as centrais de bombeo, pois unha central hidroeléctrica de bombeo esencialmente compónse de dúas presas, unha presa superior e unha presa inferior. Nos momentos nos que queremos producir enerxía, soltamos auga da presa inferior, da presa superior, que se recolle na presa inferior. E, cando non necesitamos producir enerxía porque o sistema non a precisa, pois aproveitamos para volver subir a auga de cara á presa superior. É dicir, funcionan un pouco como batería do sistema eléctrico. E por que son importantes este tipo de baterías? Bueno, isto ata agora realizase especialmente con combustibles fósiles, sobre todo con gas, porque nós, cando encendemos aquí a luz, pois de xeito prácticamente inmediato ten que estar noutro sitio producíndose esa enerxía. Por lo tanto, aquí, para darlle seguridade ao sistema, entre outras cousas, porque as renovables das que estamos falando, eólica, solar, pois non temos disponibilidade de recursos, é dicir, o vento sopra, pero non sempre. O sol non fai sempre sol. Pois, desde o PENIEC apostouse, ou en teoría falábase que se iba a apostar, por este tipo de tecnoloxía. Básicamente, o PENIEC prevía que se iba a doblar a potencia instalada deste tipo de centrais de cara a 2030 e estipulaba que se iba a crear unha normativa específica de cara a promocionar este tipo de centrais. Ademais, a Lei de Cambio Climático e Transición Ecolóxica tamén decía que reglamentariamente se iba a crear unha normativa para integrar a través deste tipo de centrais ou favorecer a que se integrasen outras tecnoloxías renovables no sistema. É dicir, pois vamos a aproveitar que temos esta especie de baterías para poder instalar máis renovables e que lle sirvan de respaldo a estas. Ben, o certo é que a día de hoxe estamos en 2024 e case no 25 xa, pois aínda non temos esa normativa. Mais alá dun cambio no texto refundido da Lei de Augas que pois veu a poñer como un uso aplicable o uso de almacenamento de enerxía, que ata agora pois non existía e que lle dá certa prioridade nos distintos plans sobre o resto de usos industriais, pois máis alá diso non temos ningún tipo de
de normativa ao respecto. E ben é certo que hai bastantes cuestións que pois poden plantexar problemas, por iso pois sería necesaria esta normativa. Por exemplo, especialmente, como afectan este tipo de presas no caso de que afecten a dereitos de terceiros, é dicir, a concesións que estén augas abaixo. Ben, pois iso non está resolto e pois veremos como se resolve no futuro, pero o certo é que se queremos cumplir cos obxectivos do PNIEC, tendo en conta os largos trámites que precisa unha central deste estilo e tamén que a súa construcción non se fai con rapidez, pois quizáis xa estemos indo un pouco tarde. Moi ben. Vale, temos aquí unha serie de preguntas do público. A primeira para Cristina. Preguntan si existe algunha man negra que traballa en contra da electrificación e industrialización de Galicia para beneficio de outras rexións. Bueno, non creo na man negra, son, aínda que a veces a realidade nos leva incluso a pensar, pero que pasa aquí? O certo é que é absolutamente visible cal é a situación que máis alá de se hai unhas concepcións xurídicas determinadas por parte da sección do Tribunal Superior de Xusticia que o levan a resolver en un determinado sentido, non creo que haxa man negra. Que poda haber un determinado plantexamento ideolóxico en determinados ámbitos contrario á enerxía eólica, é evidente, pero tamén é lexítimo, máis alá de que, como dicía ao inicio da miña intervención, que as enerxías renovables están incardinadas dentro dun plantexamento normativo a nivel mundial dirixido á protección da saúde para reducir as emisións de CO2, etc., pois dentro da liberdade de pensamento, de defensa de certos sectores ou oposición a outros, eso é lexítimo. O que si se considera un pouco máis conflictivo dentro do noso punto de vista é ese feito precisamente de que se está a litigar única e exclusivamente, ou maior, bueno, única e exclusivamente non, me corrixo, pero de forma absolutamente mayoritaria a través de asociacións ecolóxicas, algunhas que única e exclusivamente teñen por fin ou por única actividade a dos recursos xudiciais. Bueno, desde o punto de vista xurídico, é cando menos dubidoso que unha asociación que se autoatribúe a competencia ou uns determinados fins estatutariamente teña legitimación cando a súa única actividade asociativa é a dirixida a impugnación xudicial, a interpor recursos xudiciais, co escenario, ademais, de que se está, como xa se apuntou antes, a litigar con xustiza gratuita. As asociacións medioambientais teñen un certo escenario de protección no ámbito no que estamos a falar, precisamente para promover a defensa do interese común. O que pasa que, bueno, creo que determinados elementos como os que acabo de apuntar, si levan a que parezca, ou nos parezca, en miña opinión, que se está a utilizar un tanto torticeiramente esa legitimación que se lle outorga ás asociacións ambientais. Hai outra que é para Carlos, pero bueno, realmente aberta tamén aos tres. Por que pensades que non ocorre o mesmo noutras autonomías este escenario que estamos a vivir agora? Bueno, é curioso, non? É curioso porque fíxense, por exemplo, que aquí en Galicia os proxectos de menos de 50 megavatios as autoriza a competencia para autorizar os proxectos de parques eólicos é da Xunta de Galicia, pero aquí en Galicia os proxectos de máis de 50 megavatios a competencia do Estado. Co cal nos últimos anos hai parques eólicos autorizados pola Xunta e parques eólicos autorizados polo Ministerio, polo Estado. E a situación que se está dando ahora é tremendamente antagónica, porque estas mismas asociacións ecoloxistas están recurrindo tamén ás autorizacións concedidas polo Ministerio
contra parques eólicos grandes. Estas impugnacións, como son autorizacións concedidas polo Ministerio, non van ante o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia por competencia, sino que van ante o Tribunal Superior de Xusticia de Madrid. E resulta que o Tribunal Superior de Xusticia de Madrid está adoptando unhas decisións totalmente distintas ao Tribunal de Galicia. É dicir, o Tribunal Superior de Xusticia de Madrid nos parques grandes, aquí en Galicia, temos xa varios autos que acordan non suspender cautelarmente esos parques eólicos. En cambio, aquí en Galicia, os parques pequenos, para que nos entendamos, verdad? Pois están sendo suspendidos. Entón, con isto quero dicir que incluso en Galicia a resposta xudicial que se está dando é distinta, según o tribunal que este coñecendo. Claro, no resto de comunidades autónomas, pois no resto de comunidades autónomas, claro, autorizacións concedidas polo respectivo goberno autonómico van ante o Tribunal Superior de Xustiza desa respectiva comunidade autónoma, pero dentro dese territorio autonómico, se hai autorizacións concedidas polo Ministerio, irán tamén ante o Tribunal Superior de Xusticia de Madrid. Co cal, a situación que na praxe se está dando é que isto que lles estamos comentando só se está dando en Galicia. Non temos coñecemento de que non en ningunha outra comunidade autónoma, que tamén están autorizando parques eólicos, unhas máis, outras menos, en ningunha comunidade autónoma se está resolvendo este tipo de procedementos como se están resolvendo aquí. Por eso xa acabo, por eso é tan importante que o Tribunal Supremo unifique. Por eso creemos que é importantísimo que nos recursos de casación contra as medidas cautelares o Tribunal Supremo nos explique o principio de prevención do dano indiciario ambiental e o faga de maneira unificada, porque parques autorizados en Galiza pola Xunta están sendo suspendidos e parques autorizados polo Estado en Galicia non están sendo suspendidos. Unifique Tribunal Superior de Xusticia de Madrid e Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Para eso está o Tribunal Supremo. Entón, pois nesas estamos. Non sei se queredes... Bueno, a mí me gustaría apuntar que como algo muy que está moi intrincado e moi conexo, na nosa normativa temos unha lei de unidade de mercado fruto da nosa pertenencia á Unión Europea en liña con certas previsións do Tratado Fundacional que levan a que se busque a non discriminación entre distintos territorios ou non tratamento diferenciado dentro do Estado da mesma situación. Elo en relación coa propia actividade económica. A situación que describía Carlos precisamente o que leva a isto, a que haxa un tratamento diferenciado máis alá das competencias autonómicas, hai unha base uniforme, sobre todo no que é a liberdade económica, a actividade económica, inclusive a autorizada, e eses distintos comportamentos xudiciais, os distintos tribunais superiores de xusticia, por non irnos a Madrid, o Tribunal Superior de Xustiza de Navarra tamén ten pronunciamentos bastante interesantes, totalmente opostos, interesantes, os digo, a efectos de que coñezamos os distintos pronunciamentos contrarios á anulación de autorizacións. Eso sí, fai necesario que, bueno, pues que o máis alto tribunal na nosa pirámide judicial dentro do ordinario se pronuncie de certa uniformidade de criterio para manter ese principio de unidade de mercado. Moi ben. Moi ben, pois chegamos ao tempo que tiñamos previsto. Había máis preguntas, pero xa non dá tempo a máis. Agradecervos a Carlos, a Cristina, a José Antonio a súa presencia hoxe aquí, a vos tamén como público, tamén os que estades conectados vía YouTube UDCTV. Pois nada, agradecervos eso, que esteades aquí presentes, que agardamos que desfrutarades tamén desta actividade da Cátedra Grinalia UDC, animarvos a seguir con espírito crítico, a analizar o que está a pasar, bueno, a intentar cambiar para ben, e a ver se ese Tribunal Superior finalmente dicta un pouco as liñas a seguir, non? Para ben de todos. Pois nada, moitas gracias de verdade por estar aquí. Gracias.